A cuestión era ridiculizar a todo e a toda canta xente falara en galego. Porque antes o gallego era o plebeio e o castellano era máis, entón ti querías chegar a ser como os do castellano. Vielo como algo normal e natural, que la idea de tanto falar na escola como en calquer ámbito en castelán, fundamentalmente, e curiosamente, cando todo o meu ámbito era galego falante, non? E entón iso, de alguna maneira, pois fai que tú empeces a rebobinar. Viña, se lle faláramos gallego, puñíanos a man e con unha vara, cunha vara destas de regla, bla. Díxolle un ao outro, el gallego só lo habla la gente cateta de pueblo. O galego é como un corpo, digamos, que leva moitos anos enfermo, e a quen hai que darlle cuidados. Cada quen ten que saber que cuidados lle ten que dar. Para min a lingua son eu, para min a lingua é o povo, para min a lingua é todo, porque como nomeas as cousas, como lle dis ás persoas que as queres, é dicir, eso é lingua, eso é todo. Sin a miña lingua non son eu. É o meu idioma de sempre. E detrás un cartaz onde decía: yo soy una burra, yo no sé hablar. E marcan, sí. A mí non moi negativamente porque salveime. Esta terra non existe logo. Se adoptamos o castelán solo, isto non existe. O andaluz non é igual a nós, cada un ten a súa cultura, o seu, e podemos convivir todos de maravilla, pero cada un co seu. Entón eu, cando era novo, empecé a identificar o uso da lingua como abrir portas. Iso quere dizer tamén, quizás, unha ética moito máis radical, que o galego sexa casi un contido transversal. E díame dando conta de que a defensa da terra pois é inseparable da defensa da lingua, non? Na maneira de que empregamos o galego, eso tamén é unha forma de resistir, pero non só na falda, tamén na acción, non? Ou que pois, os movimentos pola igualdade da muller e contra a violencia de xénero, pois que tamén se expresa en galego. Deberíase adquirir moita máis consciencia de todo isto, que non é individual, o sea, non é personal, é colectivo. É un pouco como o tema do maltrato, non? Que é un problema social. Porque a lingua somos nós, é todo. Eu porque se perder a religión non me importa nada, pero que se perda a lingua